que formar o porteiro ideal según estas características, vale? Vale. Mentalidade, Diría Raya. axilidade, Sommer. xogo aéreo, Joan García. xogo asociativo, Neuer. 1 para 1, Tibú. físico, Dimitrovic. mellor peinado, Ferjo. marca de guantes lle pondrías ao teu porteiro ideal. Adidas. Bonus mundial, dos 3 porteiros españois, quen ten que xogar? David Raya. Mentalidade, David Raya. axilidade, Joan García. xogo aéreo, Courtois. xogo asociativo, Ter Stegen. 1 para 1, Pickford. ben. Físico, Dimitrovic. peinado, Schmeichel. ao teu porteiro ideal, que marca de guantes lle pondrías? Adidas. Bonus mundial, Joan García. vale. Mentalidade, Courtois. axilidade, Raya. xogo aéreo, Joan García. xogo asociativo, Ter Stegen. 1 para 1, Pickford. físico, Ferjo. peinado, Dimitrovic. que marca de guantes lle pondrías ao teu porteiro ideal? Adidas. Bonus mundial, Raya.